señora Díaz Pérez. Señor Feijóo, estas sesións de control cada día cadan un nivel superior. Eu volvo a insistir, si quere, pero me pregunta vostede a mí e eu comparezo plácidamente e dou resposta ao que vostede quera. Pero polo de agora, volvo a dicir, señor Feijóo, responda vostede. Mire, sabe o que é violencia, señor Feijóo? Violencia que haxa nenos e nenas neste país que pasan fame. Violencia, señor Feijóo. Violencia que haxa familias que polas súas políticas están sin vivendas, señor Feijóo. Violencia é que teñamos 18.000 persoas dependentes con problemas gravísimos e vostedes recortando e atacando as clases populares que están á espera de alguna prestación. Violencia, señor Feijóo, é que teñamos 8.000 persoas dependentes que, según os datos oficiais, que é vostede o que os manipula, están á espera dunha praza pública, señor Feijóo. Eso é violencia. E eso é o que aí fora, señor Feijóo, están clamando contra vostedes. A pregunta que lle formula esta portavoz hoxe é que vai facer, señor Feijóo. Non nos cuente milonga, señor Feijóo. Díganos que vai facer se que está tan preocupado pola realidade que vostede coñece moi ben e nos non do noso país. Que vai facer, señor Feijóo? Vai seguir na mesma senda? Vai seguir mantendo a señora Mato no seu posto por incompetente despois de reflectir os datos que estamos a dar da situación de paro? Señor Feijóo, o único dato real das estatísticas que non manipulamos nos, non que manipula vostede, é que en España o crecemento do paro é a unha media do 42% e a media de crecemento galego no do paro dende que vostede chegou é do 70%, señor Feijóo, como onte mesmo acabamos de reflectir. Explíquelle aos galegos e ás galegas por que se dá esta peculiaridade no noso país. Non nos fale de cousas extrañas, señor Feijóo. Fale da súa xestión de goberno. Díganos que vai facer. Díganos si vai seguir atacando as clases populares. Volvo a dicirlle, escoite non os ecos dos aduladores, señor Feijóo, non os ecos dos seus amigos que semella non coñecer, senón as voces da xente da rúa que está pasando fame. E eso sí que é violencia, señor Feijóo. Faga algo para cambiar as políticas no noso país ou senón dimita ou cese a conselleira do ramo. A conselleira que, sin lugar a dúbidas, non só a máis incompetente dende que temos en Galicia autonomía, senón a que está traballando contra as clases populares.